tarde. Veña, pasa a traballar. Non chegaría tarde, non? Ai, la cafán, pasa ou pasa, a traballar. Ai, como é. Desculpa. Perdona, É increíble, pasa de todo. Perdoa, xefe. Hai moitos clientes aí fora esperando. Que fago? Vamos, Xía, como ves, estou ocupado. Eu non podo. Vale. Nada. Xa me encargo eu. Pero isto é surrealista. Todos os días igual. Todos os días a mesma historia. Día tras día, sempre igual. Estou cansa. Xavi, Uxía, vide aquí, por favor. Boas. Hola. Hola. Tomad asento. Boa, rapaces, gracias por vir. Como ves, sabedes, hoxe a dicir o nome da miña man dereita e o próximo responsable desta clínica. Elexín un candidato en base a unha serie de características. Boa persoa, bo compañeiro, dinamismo, bo traballador, este tipo de cousas que sempre son valorables nunha empresa. Así que, sen máis preámbulos, que sei que estades moi nerviosos, vou dicir o nome do próximo responsable da clínica. E eres ti, Uxía. Que sorpresa. Mamaíña, en serio? Vaya, bueno, parece que polo menos sí que se valora o meu traballo. Bueno, pois que ben. Pero, espera, para o carro. Realmente interésache seguir traballando aquí, Uxía? Seguir aturando todos os días a esta panda de lacazáns? Sabes, eu tamén teño algo para ti. Dimito. Loitemos polos nosos dereitos. Home, xefe, agora que xa non está Uxía, quedarei co posto, non? Vai ao carallo.